Foi aquí, neste mesmo bosque onde se produciron os crimes máis espantosos da historia de Galicia. Pasou o tempo, pero aínda hoxe camiñar por estes carreiros provoca inquietude. Dá a sensación de que en metade do silencio escóitanse os latexos dun corazón acelerado. A vítima foxe para salvar a súa vida, pero nada pode facer. Os ataques duraron anos, ata que o culpable foi detido e confesou. Pero o máis incrible é que, segundo o expediente xudicial do caso, o autor foi un lobisome. Este é o rostro dun home lobo segundo a reconstrucción feita anos atrás mediante técnicas forenses. A cara do mal, o causante das terroríficas mortes. Pero como empezou todo? Foi aquí, en Allariz, onde tivo lugar o xuicio no afastado ano de 1852. Ao acusado atribúrenselle 13 asasinatos, a maioría deles a mulleres e nenos. Entón alegou, para a sorpresa de todos, que era vítima dunha fada, a maldición que lle transformaba en lobo nas noites de lúa chea. Nesta comarca operaba Manuel Blanco Romasanta, un home que no seu xuicio que está agardado no arquivo do Reino de Galicia na causa 1788 asegura que el convertíase, ou polo menos eso alegou no xuicio, que el convertíase no home lobo en lobisome para cometer os seus crimes, os seus asesinatos. Romasanta era unha figura singular en moitos aspectos, incluído o propio aspecto físico, non? Era unha persona que apenas medía un 37. Na Fundación Risco temos unha reconstrucción feito por o Imelga da cabeza a partir dos datos que aparecen no xuicio cando o xuiz pide un informe aos médicos da Allariz. A partir de aí fixeron unha reconstrucción e unha cabeza moi pequeniña a escala co corpo, non? E despois xa hai moitos outros aspectos que o fan singular, non? Na partida de nacemento, no libro de rexistro de nacemento, aparece como Manuela, o cual pudo ser un erro do cura, pero pudo non ser un erro do cura, senón que inicialmente o registraran como muller. Uns anos máis tarde, na primeira comunión, xa aparece como Manuel, xa se produciu aí un cambio. Entón, algúns investigadores falan dun suposto hermafroditismo que condicionaría toda a súa vida. As relacións ca sociedade, co seu entorno, pois serían moi especiales, como corresponde a unha figura con estas características, non? De feito, se sabe que tiña habilidades máis propias de mulleres, sobre todo na súa fase iniciática, e que despois foi entrando en contacto con... Ele era de Esgos, Luintra, esa comarca, zona da que procede moita xente de oficios ambulantes, afiadores e buoneiros, como era o caso de Romasanta. El xa de novo entra en contacto con xente desta profesión e acaba recorrendo non só Galicia, senón tamén boa parte de fora de Galicia. Neste caso, casi que habría que falar do estranxeiro, porque a mediados do século XIX para salir de Galicia facía falta un pasaporte. Romasanta falsifica o pasaporte e entra en Castela co nome de Antonio Gómez, depois de conseguir un pasaporte falso que naquele momento o goberno instaurou para evitar unha sangría enorme que estaba habendo de emigración ilegal, non? Recorre Castela, chega hasta Cantabria e ao final acaba no detendo en un lugar tan alonxado como Toledo, non? En Lombela, xa en Toledo. Eso lle daba un coñecemento do territorio moi superior ao que tiña a maior parte da xente da época, non? Depois debía ter tamén un índice intelectual superior á media, polo menos á media da súa clase. El sabía ler e escribir perfectamente, cousa que o resto da xente, a maior parte, non sabía. Lle escribía cartas por encargo e lle lía aos seus conveciños cartas por encargo. Eso despois se utilizou tamén en beneficio propio para falsificar algún dato. E, bueno, era unha persona que poderíamos calificar como de unha inteligencia media alta, non? E iso realmente o facía moi especial, claro. Pero como logrou ocultar durante anos os seus terribles actos? Como convenceu as vítimas para que o acompañasen?
Pronto saberemos, antes vexamos como transcorreu todo. Porque non é un caso calquera, xa que todo está recollido nun amplo expediente xudicial onde se fai un percorrido ao que aconteceu aqueles días. Ademais, están detalladas as declaracións dos asasinatos cometidos por Blanco Romasanta e o ditame final dos médicos que o estudaron. Podemos decir que non o sabemos, porque o modus operandi exacto ende se a máis se descubriu nin se afondou dabondo nos procesos que tivo nos distintos procedementos xudiciais, e solamente sabemos o que el describe. El di que se atopaba con outros dúas persoas que se transformaran tamén en lobos, e de alguna maneira di que se emborcaba no chan, que se lle dilataban as pupilas e tal, e que se convertía nun lobo. Pero pouco máis sabemos cal era a realidade, realmente que procedimento, que modus operandi utilizaba, é unha das moitísimas incógnitas que ten este asunto. Romasanta declarou no xuicio o seguinte: a primeira vez que me transformei foi na montaña de Cous. Atopeime con 2 lobos grandes con aspecto feroz. De súpeto caín ao chan, comecei a sentir convulsións. Fun a rebolos en control e aos poucos segundos xa era un lobo. Estiven 5 días deambulando cos outros 2, ata que volvín a recuperar o meu corpo, o que vostede ve agora, señor xuiz. Non executaron porque tuvo a boa fada de que esta historia de crimes trascendeu do ámbito local, do ámbito regional e incluso do ámbito nacional. Tuvo recollida e tuvo referencias na prensa internacional, non? Entón, daquela, había en Arxelia un médico francés que baixo o pseudónimo de Mr. Phillips, de alguna maneira, falaba el de que era experto en hipnotismo, que era electromagnetismo, chamaban daquela, pero bueno, hipnotismo para que nos entendamos, e considerou que era un caso digno de estudio. Dirixiuse a Isabel II, daquela raíña, argumentando, xuntando algún xornal da época, de tal xeito que a raíña, escoitando e indo un pouco na contra dos procedementos que se seguiran aquí en Galicia, tanto en Allariz como aquí na Coruña, na audiencia, pois permutou a pena por cadena perpetua. Eu cheguei a manter a forma de lobo ata 8 días seguidos, aínda que normalmente non pasaba de 2 ou 4. Antonio, con todo, chegou a mantela 10 días e don Genaro ata 15, aínda que o normal eran 4 ou 5 días. Con eles matei e comín varias persoas, aínda que con algunhas, como no caso de Josefa e Benita e os seus fillos, fíxeno só. Romasanta ten tempo desde que ven de Toledo a Galicia, a Verín, ten tempo de argallar unha historia non solamente para xustificar porque quería agochar a súa identidade ante o xuiz de Escalona, sino que ten tempo, si foi así, de argallar unha historia. Probablemente Romasanta tiña certas patoloxías. O feito de que fora inscrito como Manuela en vez de Manuel, é dicir, como muller en vez de home, o feito de que tuvera unha estatura que daquela, a xente era máis baixa que agora, pero era unha estatura realmente baixa, era un 37 aproximadamente. O feito de que tuvera certas avelencias que non eran habituais naquela época, non solamente proceden dunha evolución cultural ou dunha evolución pseudocultural ou técnica, sino que tamén pode ser que tuvera certas inclinacións ou certas patoloxías e tal. Dentro duns minutos regresaremos ao arquivo histórico do Reino de Galicia para seguir conversando coa persoa que mellor coñece e máis estudou este caso. Agora, para comprender estes terribles sucesos, é necesario acudir aos escenarios onde se desencadeou o terror. Para coñecer mellor as claves desta historia, é fundamental que vayamos aos lugares nos que actuou este criminal.
Hai que pensar que o terror foi tal que durante anos, xa ben entrado o século XX, as xentes dos povos da comarca da Allariz pechábanse baixo 7 chaves ao solpor por medo a esa besta, que segundo o expediente procesual que acabamos de ver, sufría dunha fada. Pero como se produciu a mutación de home a monstro? Roma Santa, en realidade, aínda que casou, eu creo que debeu ser máis por a presión social que se exercía sobre el que por outra cousa, non? De feito, a súa primeira muller viviu moi pouquiño tempo, apenas un ano. Despois coñece a outras mulleres, efectivamente, unha das súas primeiras víctimas, a Petra esta, filla de Manuela, pois desaparece. Eu son un pouco reacio a falar de mortes. Pero el, cando confesou 4 mortes máis, e incluso dunha maneira indefinida referiuse a outras posibles mortes. Polo tanto, a eses 9 que el determinou e pudo identificar, poderíamos engadir 4 máis. Por tanto, estamos falando de 13. Os dous van polo camiño, Manuel Romasanta vai por diante. De súpeto, detenlle un calofrío e empeza a sufrir violentos espasmos. Bota escuma pola súa boca como un can rabioso. A súa mandíbula desencaixa e o seu rostro transfórmase en algo monstruoso. A nena fose chea de medo, mas a persecución dura moi pouco. A xiña cai sobre ela mordéndolle brutalmente. E aí realmente cando el utiliza esas habilidades que tiña de saber ler, saber escribir, escribe unha carta, que evidentemente é falsa, para demostrar que estaba ben, que estaba na casa dun crego, que tiña moitas facilidades e que o mismo lle pasará con algunha outra víctima, ¿no? Con outro rapaz que iba a estudiar para abogado, que... Bueno, isto avala unha das hipóteses que hai sobre Roma Santa, que vai por unha vía distinta a do asasino, senón que poidera ser un gancheiro. Os gancheiros eran figuras que, por a súa profesión, conocían a moita xente e tiñan facilidades para captalas para un negocio daquela moi lucrativo como era a emigración ilegal. Manuela é outra das víctimas de Roma Santa. Despois de facer desaparecer a súa filla Petra, pois lle propón tamén levala para colocala. Todas as víctimas tiñan un denominador común. Eran mulleres, a maior parte delas, excepto algún nen, desvalidas, ou que enviudaran, ou que eran nais solteiras, ou con poucos recursos. Por certo, que Roma Santa se encarga en corto plazo de vender ou il mismo comprar a prezo que il establecía os poucos enseres e as poucas propiedades que podían ter, e despois xa, con parte desas propiedades, cobra os seus servicios de levar a estas personas, e Manuela pois sería unha desas personas que lle promete colocalas, pero que tamén antes ten que desfacerse do seu capital para seguir máis lixeira de equipaxe, ¿no? Roma Santa utilizaba sempre a mesma técnica. Cando alguén, algún veciño, lle preguntaba por las persoas que tiñan desaparecido, él sempre dicía que estaban ben, que en terras, por exemplo, de Santander, donde tiñan levado algunhas das súas víctimas, pois estaban ben, que tiñan boa comida, tiñan bons amos e que estaban moi felices de estar alá servindo nesas casas. Agora volveremos ao caso de Roma Santa. Antes convén viaxar pola xeografía galega, porque aínda que pareza mentira, non é un caso único. Algúns mitos falan de familias de homes lobo que foron desterradas a esta paraxe apartada, e que mesmo a súa linaxe permanece ata os nosos días. Na tradición galega existen homes e mulleres capaces de convertirse en lobos, especialmente por unha maldición ou unha fada. A lo longo de toda a xeografía galega existen historias, lendas e incluso familias concretas que ten a tradición de que están relacionadas con os lobisomos ou con mulleres lobo. Nesa condición, cando se converten en lobos, son capaces de incluso liderar unha manada, de matar o gando ou incluso de atacar a xente, por eso se os coñece como lobo da xente. Manuel Blanco Romasanta, o protagonista dun caso único na historia de Galicia,
Finalmente foi descuberto en Toledo vendendo a roupa de algunhas das raparigas que levou coa excusa dun futuro mellor. Comezaba o último episodio desta tráxica historia. Sempre que hai un personaxe que sobresae en negativo ou en positivo, crea un morbo. Morbo na xente. Aquel criminal ou criminoso de tantas mortes, as que se lle imputaron, máis as que él mismo confesou que non se lle imputaron, era un personaxe digno de estudio. De aí que Mr. Phillips, o pseudónimo dun médico francés, ou que incluso determinada xente da boa sociedade, tanto da Coruña como de fora da Coruña, incluso viñeron do Reino Unido, xente, viñera a ver aquel fenómeno que estaba no presidio da Coruña agardando cunha corda de presos o levar a Ceuta. O equipo médico que atendeu a Manuel Blanco Romasanta e que tamén escoitou o relato dos seus crimes chegou á conclusión de que era un home que estaba perfectamente ben das súas facultades mentais, é dicir, un home que sabía o que era bo e o que era malo, o que era verdadeiro, o que era falso, o que era xusto e o que era inxusto. E tamén concluíron que actuaba cunha enorme sagacidade e planificando todos os seus crimes. Hai animales totémicos en todas as culturas, e o animal totémico no século XIX, a mediados do século XIX en Galicia, era o lobo. Nas cociñas, nas lareiras, falábase do demo, dos mortos e do lobo. Do demo nas súas distintas vertientes, dos mortos, a Santa Compaña, as estadeas, as ánimas, e o lobo que era o animal o enemigo da xente. Eu penso que Manuel Blanco Romasanta, que camiñaba por aquelas corgas e aqueles camiños tremendos da Serra de San Mamede, sobre todo, tuvo que comer moito centeo, moito pan centeo, outra cousa non había que comer, e seguramente comeu moito centeo sin depurar, sin escoller o gran bo do parásito, e probablemente se intoxicou. Por razóns profesionais sei cousas como a que paso a contar, e que nos anos 38, creo que foi do século pasado, do século XX, nos laboratorios Sandoz de Basilea, Hoffman, un químico, pois conseguiu sintetizar, despois de facer 3 dúcias de probas, a que facía o número 25, o ácido lisérxico diletinamina, o que logo posteriormente foi coñecido como LSD-25. Bueno, que curioso que moitas das sensacións e das percepcións que describen os que probaron o ácido, os tripis, o ácido lisérxico diletinamina, coinciden bastante ca descripción que Manuel Blanco Romasanta di que se operaba nel cando se iba a transformar en lobo. O hirsutismo, a dilatación dos ollos, emborcarse no chan, fases de terror con fases de exaltación, a fase de terror casi sempre primaria, e cando te transformas, algún pensa que voa, bótase por unha fiestra e mátase, claro. Outros pensan que unha gran cobra, depende de cal sea o animal totémico, e a patoloxía ou a cultura subconsciente ou inconsciente do individuo. Eu penso que puido pasar isto con Manuel Blanco Romasanta, ese home que tiña que comer daquela maneira, que andaba por aqueles carreiros da serra. Penso que se pudo intoxicar co centeo, o seu animal totémico era o lobo, volverse violento porque el tiña unha dupla personalidade, según os peritos médicos que o atenderon, e penso que efectivamente puido haber algo desto no seu comportamento. O xuiz Quintín Mosquera chegou á conclusión de que Romasanta non estaba tolo, que estaba mentalmente san, e así se reflectiu. Con esta decisión, con esta perspectiva, solo quedaban dúas opcións:
o que Roma Santa fose un cruel asasino ou que verdadeiramente a súa versión fose correcta, de que era un lobisome, que convertíanse en unha especie de home lobo. Unha liña de investigación recente afirma que tras o xuicio e a condena a cadea perpetua foi levado a unha prisión de Ceuta. Alí finou por unha enfermidade estomacal e foi soterrado nunha fosa común, pero certo que non se puido demostrar. Por iso, a vida de Roma Santa dilúese entre a realidade e unha escura lenda que parece regresar agochada entre o murmurio do vento nos bosques da Allariz. Pero xa dixemos, hai outros bosques cuxas polas se moven ao son doutras historias, quen sabe se aínda máis estremecedoras. Eu mesmo teño recollido na aldea de Chaguazoso, no concello de Vilariño de Conso, nas montañas orientais de Ourense, de viva voz, non directamente dos seus protagonistas, pero sí de persoas que moi directamente estuveron o asunto en cuestión, ataques de lobisomes a algunhas persoas. No caso desta aldea, relacionados cunha fonte e con ir a coller auga a esa fonte. Nun deses sucesos resulta que unha parella de irmáus, cando van a un prado a realizar unhas tareas agrícolas, pois el, o rapaz, o mozo, sinte que se está transformando, sinte que lle, en palabras textuais da persoa que non lo conta, a señora Lidia de Chaguazoso, lle entra aquela carraxe, lle entra aquel mal, entralle aquela fada, nas palabras que elas mesmas explicaron, e advirte a súa propia irmá de que fuxa inmediatamente, porque se o proceso se completa, el non se fai responsable do seu comportamento e, sobre todo, da súa capacidade homicida neste caso. Nun documento titulado Recensión contra a causa de Manuel Blanco Roma Santa, que forma parte do dossier judicial no que se conta a historia do soado lobisome galego, atopamos outros incidentes similares acontecidos ao longo do século XIX nestas mesmas aldeas e povos que agora estamos a visitar. Por si fora pouco, nesa mesma aldea aparece incluso na propia reseña de la causa de Manuel Blanco Roma Santa outros ataques que deberon ser anteriores a este que nos refire a señora Lidia neste caso, no que unha pastora que está cunha piara, non? Cun fato de ranchos, non? de porcos no monte, pois foi incluso devorada por algún ser licantrópico, por un lobisome, por o lobo da xente. Non? Tanto é así que esta localidade probablemente sexa o grande epicentro da licantropía en Galicia, que eu saiba, e así tamén parece ser que o refrenda a bibliografía, non hai en ningún outro sitio en Galicia un foxo de lobos específico para o lobo da xente. Hai moita literatura alrededor dos ataques de lobisomes en terras galegas, principalmente grazas a médicos como Nicolás Tenorio, que en 1904 recompilou outros ataques perpetrados por estes monstros, tamén no val ourensán de Couso. O médico Nicolás Tenorio conta en algúns dos seus escritos que nese tempo apareceu polas terras do val de Couso un lobo que mataba o gando, pero tamén mataba a xente. A cousa chegou a ser tan grave que varios homes dos povos dos arredores reuníronse para dar caza a este lobo, pero, ao parecer, este lobo era inmune ás balas e sempre desaparecía polos montes do invernadoiro. Finalmente chegaron á conclusión de que non era un lobo normal e corrente, senón que era unha moza que se converteu en lobo a causa dunha discusión coa súa nai. É probable que detrás de moitos destes casos atópense enfermidades por entón descoñecidas, como hipertricose, capaz de cubrir completamente de pelo o corpo de quen a sofre, ou a porfiria, que provoca unha hipersensibilidade á luz por parte de quen a padece, ou a retracción das xengivas, xerando a sensación de que os dentes afían. Pero hai máis. O lupus xera en quen o padece unha alta sensibilidade á luz ou unha cor vermella da pel nas fazulas, ao momento de provocar grandes erupcións na pel semellantes ás marcas que teñen os lobos no rostro. Trátase de algunha destas doenzas? Quen sabe?